son Roberto, teño o meu taller en Cea, que é un concello de Ourense, e ata fai 3 anos traballaba na miña aldea, onde nacín, no Val, na palleira da miña avó, onde guardaba os animais, reformouse, e aí tiña o meu taller, que me ardeu durante a pandemia, fixos en crowdfunding, e gracias a iso, conseguín volver a mercar ferramenta, madeira, e agora estou traballando nunha nave alugada no polígono de Cea. Entre tanto, estou facendo unha casa-taller onde antigamente tiña o taller, estou ali no Camiño de Santiago facendo unha casa con taller e conto que para o ano que ven poida mudarme xa para ali. Ben, eu cursei formación en Vigo no ano 2011-12 na Escola de Artes e Oficios, fixen gaitas ali con Carlos Corral, fixen gaitas e requintas. E antes deso, o que me impulsou a facer iso é que eu fixen un ciclo de electricista, traballei facendo toda aquela instalación do AVE en Ourense, e logo fui un po paro e dixen, isto non me gusta, fixen un ciclo pero non me gusta facer isto, eu gustame a música, entón quería vivir diso, entón volvín retomar gaita, quería dar clases de gaita, a miña gaita era marcial, tiña unha gaita marcial daquelas de Ourense, eu non gustaba deso, quixen cambiar a disposición dos roncos, e contactei cun artesán dali de Ourense que chamaba Clemente Neira, que antes tiñan Inspo, que eran os que facían as gaitas en Ourense, empecé a traballar con el, a facer cousas con el, a modificar a miña gaita, fixen pandeiretas, fixen cousas así que tiña el encargado, estaba no paro, tiña tempo e empecé a traballar con el. Tocaba nun grupo, entón empecé a facer cousas para xente amiga, empecé a facer instrumentos para eles e viron que se me daba ben, eles empezaron a dicir, mira, faime algo para min, faime algo, tan. Entón empecé así como que non quera cousa, empecé a facer cousas para eles e animáronme a presentarme en Vigo no Obradoiro de Artes e Oficios de Vigo. Empecé ali, fixen ali o curso, e logo voltei para Ourense, estive en Combrañas 3 anos, facendo gaitas en tonos máis graves, en sol, fixen algún barquín, fixen cousas máis, un pouco, o que non fixera en Vigo, aproveitei para facelo en Ourense. E logo, fixen colaboracións como esta gaita de Villanueva, fixena con Pablo Carpintero, todas as cousas que van saindo podo facer e vexo que son accesibles, por vou nas facendo. E o tema da percusión que sí que se foi un pouco máis autodidacta, empecé a traballar moito empecé facendo adufes con David Salvado, despois de facer gaitas, e logo empecé a facer así unha pandeireta, empezaron a xurdir cousas como, por exemplo, facer a pandeireta cas soallas de buxo, foi como unha cousa moi innovadora, lá polo 2016, empecé a facer con el, foi un referente para min, de feito, non sei se coñecedes, onte estivo dando aquí un concerto e é moi amigo meu e foi unha persoa que me axudou moito no tema da percusión. E a raíz deso, paralelamente, cas gaitas, foi un pouco, empecé a vivir desto. Foi como unha casualidade, eu en ningún momento pretendía, nin quería vivir desto, pero foi unha casualidade, e xa levo 13 anos vivindo exclusivamente de facer instrumentos. E a verdade é que moi contento. Cada día vexo que teño máis traballo. Ben, que máis? Teño unha chuleta aquí apuntado. Vale. O meu xeito de traballar, sobre todo falábamos antes de que teño unha vinculación especial co rural, procuro, escoitaba antes a conferencia do tema das madeiras, procuro saber onde ven cada madeira, procuro, traballar con madeiras de aquí, buxo para as gaitas, tamén traballo moito con encina, e, como o granadillo sí que emprego ben exportado, pero despois no tema da percusión emprego nogueira, moito, emprego cerdeira, os bastidores fagos con piñeiro ou abeto dos pandeiros, procuro utilizar madeiras de aquí. Se é madeira que eu sei de onde ven, que poida contar unha historia, por exemplo, gustame moito utilizar árbores de xente que, falaba antes un pouco Sanín, de xente, familias que ten unha nogueira na eira e a nogueira seca ou molesta por o que sexa, que esa nogueira que a corten e que se corte e que continuar a vida dese árbol. Por exemplo, agora estou facendo con madeira de cerdeira percusión, por exemplo, eu corto unha madeira de cerdeira que pode ter 40-50 centímetros de diámetro o tronco, eso a min dúrame 2 anos, teño madeira para 2 anos para facer pandeiretas e bombos. E ben, levo un ano facendo madeira cunha cerdeira que se cortou en Chantada, dun home que se chama Anxo Moure, que ten un cinema nun palleiro ali ás aforas de Chantada. Entón tiña unha cerdeira que plantara a súa avoa, onde el construía cabañas, onde el xogaba de neno. Entón a cerdeira secou e eu estou construindo pandeiretas con esa cerdeira. Entón para min é moi importante contarlle isto á xente. Esta pandeireta está feita con unha cerdeira que plantou a avoa dun amigo meu, na que el xogaba de neno, entón estás como prolongando a vida desa árbore. Entón pareceme moi bonito. Todo iso vinculado a que me gusta traballar dentro do rural, que creo no rural,
pois para min é algo moi bonito, poder espallar eso, poder espallar instrumentos do rural e que a xente toque con esos instrumentos pareceme algo moi bonito, non? Que máis? Pois eso, que me parece superimportante manter a tradición desde ese xeito, non? É o que se falaba antes, de procurar que o ambiente no que vives que sexa un conxunto, non? Que a xente para que traballes, a xente que teña unha idea de vida como a parecida a túa, que lle guste a música, e vexo superimportante un pouco ese tipo de cousas. Ben, chegados a este punto, vou falar dos instrumentos. Entón, falábamos antes das gaitas que fago, que normalmente van de do agudo hasta do grave. Esa, por exemplo, é unha gaita en si natural, que é unha réplica de Villanueva que fixen fai 2 anos con Pablo Carpintero, unha réplica que fixen con el. Logo tamén, a ver, dos últimos instrumentos que procurei facer este ano é unha pandeireta que a simple vista é unha pandeireta normal, non? Eu procuraba facer unha pandeireta, levo como un ano traballando nun modelo de pandeireta que non variara a estética do que fago. Por fora parece unha pandeireta normal, sinxela, non? Tamén traballo con diferentes tipos de parche, ovella e cabra, que podo explicar despois, non? Esta é unha pandeireta que aparentemente vese normal. Entón, a innovación que fixen foi facer un aro interior fixo que vai pegado e logo outro que vai pegado á pel que é móvil. E con os tornillos podes regular a tensión da pel sin nada máis con este parafusador. Podes apertar o tornillo ou afrouxalo dándolle máis ou menos grave á pel. Entón, nada, o máis importante é que a pandeireta non variou a estética, conserva o ancho do arillo orixinal, podes facer 2 filas, o bastidor non ten que ser ancho, e, bueno, podes xogar ca afinación da pel, que me parece superimportante por os cambios de temperatura, por buscar unha afinación concreta, e todo iso. Logo tamén traballo outros sistemas de afinación, xa para instrumentos máis grandes. Por exemplo, esta pandeira tamén é afinable, é unha especie de bendir, con unhas ferreñas que van por a parte interior, que levan un sistema de rosca, que ti podes afrouxar para que soen, incluso podes regular a tensión na que soen ou podes mutealas para que non sonen nada. Entón, o que podes facer con este instrumento é regular a afinación a través dunha válvula que leva aire, que vai aquí incorporada, aquí no medio, e logo podes mutear as ferreñas ou incluso cambialas, moi fácil, quitando o tornillo, metes outro tipo de ferreña, podes combinalas, podes poñer diferentes tipos de ferreñas e facer diferentes sonidos. Isto, por exemplo, ten a mesma ferreña, non? Pero podría ser unha sin temperar, outra de madeira, outra de latón, outra feita a man, máis grave, entón podes xogar un pouco con iso, con eses sons. Entón, nada, podes facer un montón de cousas con ela. Ben, eso do que vos falaba antes, este tipo de pandeireta levan unhas soallas de madeira, tamén para buscar un sonido máis baixo, non? Para poder cantar, sobre todo, e é un son máis diferente, non é tan metálico, e tamén tuveron moita acollida por a xente. E outra cosa que fago afinable tamén son os adufes. Claro, todo isto un pouco falaba Marcos, non son ideas propias miñas, non? Son cousas que vas vendo e vas escollendo de cada cousa, de cada artesán, vas escollendo cousas. Ninguén inventa nada neste mundo. Podes inventar algo, pero sempre é cunha base de vendo cousas. Non sei, eu sei que hai máis artesáns que fan pandeiretas afinables, sei que hai máis artesáns que fan adufes afinables, pandeiras afinables, e ti vas escollendo, vas adaptando eses sistemas, vas adaptando ás túas formas, aos teus gustos. Entón, nada, isto trátase dun adufe que leva uns tornillos Allen, leva a chave aquí incorporada. Isto, por exemplo, sí que non o vi en ningún lado, ao mellor xa existe, non? Porque era un programa moi habitual, que a xente perdía as chaves, entón eu procurei incrustala no propio bastidor, entón podes regular a afinación a través dunhos tornillos. Entón, o que faz con isto é que o marco do adufe, do pandeiro, se faga máis ancho ou máis estreito. Entón, regulas a afinación dese xeito. Entón, ben, procurei que toda a percusión que fago, xa os bombos son afinables de por sí, os tambores tamén,
Entón procuraba que as pandeiras, os pandeiros e as pandeiretas, que non era algo habitual que fosen afinables, facelas afinables sin variar nada a estética, porque eu sí que me fixaba eso, que había pandeiretas que eran afinables, pero tiñan o bastidor máis ancho para poder meter o tornillo por dentro, pois eso, tiñan como, non sei, cambiaba esa estética. Entón procurei, esta pandeireta non é afinable, esta sí que é, ti velas por fora e non consigues saber se é afinable só por o arillo interno. Ben, ora estou aquí falando de pandeiretas e de adufes, e tamén este é un xeito de vir aquí, é un xeito de dignificar o instrumento, non? Para min, dignificar a percusión e os instrumentos populares é algo que eu procuro dende o principio, dende que empecé a traballar nisto. Procuraba que unha pandeireta, procuro cunha adufe, procuro cunha pandeira, procuro dignificar, non facer a mesma pandeireta que se facía fai 30 anos. É a miña opinión. Creo que os instrumentos teñen que evoluir. Creo que o que hai que pedir a un instrumento, sobre todo, é o que che pide un músico. Cando un músico ven onde a min e me pide que un instrumento, que unha pandeireta soe en sol, digo, pois sí que teño que traballar isto, teño que mirar que tipo de pelo usar, que tipo de bastidor usar, que tipo de afinación. Entón, ese é o que me axuda a evoluir, non? A facer estes instrumentos. E todo está un pouco, o que dicía antes, non? Todo está un pouco enfocado ao tipo de xente que queiras traballar. Eu fago o mellor, o ano podo facer 50 pandeiretas. E claro, eu se tivera que facer pandeiretas o uso, pois non daría vivido. Bueno, refírome que centrifiqueime nun xeito de traballar e cada vez estou máis convencido de que teño que centrificarme nun xeito de traballar máis específico, porque é o que a min me enche, sobre todo por iso, porque me gusta. Porque ao mellor fago remesas de 30 pandeiretas e son as 30 distintas, porque son para 30 persoas diferentes, entón cada persoa quere algo moi específico. Entón, por iso é moi difícil, antes falaba con unha compañera na comida, que eu traballe para tendas ou que traballe para sitios de venda de instrumentos, porque traballo de un xeito moi personalizado. Pódese dicir que creo que nunca fixen dúas cousas iguais, sempre hai unha pequena variación, que se o tipo de ferreña, que se o tipo de madeira, que se o tipo de empuñadura, que se o tipo de pel, que se queres afinación ou non. Entón, claro, só modelos de ferreñas creo que teño uns 15 modelos distintos, feitas a man, a troquel, de madeira, diferentes diámetros, según queres o son máis agudo, máis grave. Entón, claro, cando alguén chega ao meu taller e quere encargar unha pandeireta, a mellor estás media hora con esa persoa, que é media hora que tú tens que facturar, que tú tens que dicir, bueno, pois eu estou dándoche un servicio, unha pandeireta como estas costa 220 euros, pero claro, leva un traballo e un estudio detrás, pois importante, non? Entón, creo que é outro xeito de facer as cousas que vía que non había tanto como outras cousas, non? Que agora mesmo está habendo máis xente que fai esas cousas e gústame ver que tamén evoluen estes instrumentos e poder dar conferencias aquí neste sitio, logo de falar a alguén de guitarras, de zanfonas, estar así en Labra, dando un discurso tamén rodeado de xente que fai coras, estes instrumentos tan maravillosos, estar eu cas pandeiretas, pois para min tamén é un orgullo. Estar aquí tamén me enche de orgullo e doulles parabéns a Samuel que me invitou a vir e toda a xente que organiza isto, porque me parece moi preciso fazer este tipo de cousas. Entón, non sei que dicir moito máis. Bueno, tamén a Oli e a Xaneco que fan agora este fin de semana que ven o de Pardiñas, que xa é o 13, con este levo 13 anos indo. Son os anos que levo facendo instrumentos realmente e a verdade é que é un placer que xente como a Xaneco que impulsara o de Pardiñas pareceme super importante. Entón, nada, moitas gracias por vir escoitarme e calquera dúbida que teñades, pois aquí estou. Agora é o momento. Algún comentario, unha pregunta? É moi bonito porque estás mencionando a Xaneco. Xaneco leva música no claustro xa uns cantos anos, con diferentes actividades e xa sonaron nese escenario, sonaron xa moitas pandeiretas, moitos pandeiros e moitas pandeiras. E así que escoitalo onte tamén nas mans de Davide, pois foi algo moi bonito, non? E que estendes vos tamén acompañándonos, non? Sanín, Xaneco neste caso, e podo deixarme outras persoas atrás, ou antes na guitarra Marcos, Pablo, David, que ao final é a presentación dun traballo, pero ao final son un colectivo, non? Que nun ecosistema sempre cada un cas súas diferencias e as súas particularidades, pero que ao final formase un colectivo e iso é moi importante, non? Pois sí. Vamos a dar o premio. Unha camiseta, que máis pregunta? Bueno, primeiro quería darche as grazas porque a verdad
Gustoume moito o que dixeche sobre dignificar os instrumentos populares e a percusión. Mesmo estes días, que estuve fai poucos días nun concerto de Pele Pau, pareceme increíble o que fan como grupo e como levan a percusión a uns límites que dices tú, mi madriña, pero esta xente que fai, non? E estaba recordando que fai uns meses pasoume que estaba eu nunha foliada aí en Bembrive, en San Blas, e andaba coa pandeireta, e un chaval me preguntaba, non, canto me custara a pandeireta e tal, e eu dixo, non, custoume 70 euros. E lle chamaba a atención como se fora carísimo. Eu lle dicía, a mí me parece moi barato para ser unha cousa feita artesanalmente, non? E non producida así en masa. Eu son unha recén chegada ao mundo da percusión, tamén che digo, entón, para min foi unha pandeireta que vin, toqueina, gustoume para aprender a tocar e cantar con ela, e agora que te estou escoitando falar de afinar pandeiretas e todo, estou flipando, en plan, o sea, como é posible afinar unha percusión na que normalmente, dende a miña perspectiva como principiante, ni sequera consideramos en que tono está afinada moitas veces, non? Como funciona isto? É algo que realmente se pode escoitar co tempo? É máis unha cuestión de atención do parche, de como che responde? Ou realmente cambia o tono do parche? Claro, sí, realmente a tensión influye na afinación. Tipo, unha corda de guitarra, canto máis tenses, máis aguda está, a pandeireta é igual. Canto máis a tensas, máis aguda está. Canto máis a frouxas, máis grave está. Entón, entre ese intervalo, podes buscar unha nota que che veña ben para cantar. Entón, o sistema é ese. Non ten máis ciencia que iso. Aquí aproveito para introducir que tanto no YouTube como no podcast Resonancias xustamente temos toda unha charla de Xaneco xustamente dedicada á afinación dos instrumentos de percusión, non? Que fai 2 anos fixeche, e gracias a poder revivir esas presentacións tanto en YouTube, en Spotify, en iTunes, etc., podemos todas estas preguntas ir aí e escoitalas, e un pouco esa intención tamén para esas novas preguntas que van surdindo ter esas respostas. Hola, boas tardes. Mira, unha pregunta. Apel, tes algunha preferencia en concreto, cabra ou ovella, para unhas pezas ou outras? E por que ese é daqui da zona de Galicia tamén? Si, as peles que uso, estou collendo peles agora mesmo en Portugal, en Braga, estou collendo peles a un rapaz que tamén fai percusión que se chama Xosé Maceda, creo que as trae de Madrid ou por Extremadura ou por aí. E logo aquí de Galicia tamén a veces vou a Arzúa a coller peles. Emprego a cabra sobre todo cando quero facer un instrumento con máis armónicos, por exemplo, unha pandeira ou un pandeiro, e logo emprego a ovella en pandeiretas. Nas pandeiretas non me soen gustar os armónicos. Esta pel máis branquiña que vedes é a ovella, non? Que non ten ese poro do pelo, a lana non deixa ese poro. E logo a cabra sí que deixa ese poro, entón xa se ven como peliños, non? Xa se ve outro tipo de cor. Entón aquí sí que me gustan os armónicos, e na pandeireta non me gustan os armónicos, gustanme que a pandeireta soe máis seca, máis apagada, para que defina cada toque, e se escoiten as ferreñas. Entón, vou xogando un pouco con eso. Hai xente que quere pandeiretas con peles de cabra, entón fago con pel de cabra, que lle gustan eses armónicos. Xente que toca máis dun xeito máis empuñado, muñeira bella, e así, que queren eses armónicos máis... Entón, un pouco adaptaste a cada cliente, o que falaba antes, que podes escoller a pel. Gracias. Hola, sí, era se nos podías facer un pequeno resumo do itinerario que segue esa cerdeira dende a casa dese home que coñeces ata ser unha pandeireta. Sí, claro. E todo o proceso fas ti? Sí. Eu estou plantando árbores que non son para min. Un pouco que dicía, olha, eu xa levo plantados centos de buxos, centos de nogueiras que sei que non vou usar. Pero a min encheme de vida, porque eu estou cortando outras cerdeiras que plantou outra xente. A mí non me verás plantar un eucalipto na vida. Para min está moi vinculado iso, non? Entón, claro, eu corto árbore, non? Para facer percusión, pois cun ano de secado é suficiente. Entón, o que fago primeiro é cortar a árbore e deixar un ano, máis ou menos, logo mandolle uns cortes, fago uns tablóns de uns 8 centímetros, deixo secar outro ano, e logo o ano seguinte xa os uso. En 3 anos ou así, para a percusión xa me sirve. Porque, de feito, tú vas cocer esa madeira,
Entón xa vas mollar, vala mollar antes, vala cocer, vala virar, e así que ten que estar no molde un par de semanas, non? E unha vez que a sacas do molde, ves que non abriu, xa non se vai a mover. A madeira que queda seca. Incluso pode dar un pouco de calor con un soplete, así, e xa non se move. Eu prefiro traballar con madeira verde a percusión. Hai xente que traballa con madeira moi seca, pero claro, despois para doblar é máis complicado. Por lo menos a miña experiencia é esa. Entón, o proceso da cerdeira foi ese, realmente. Cortamos a árbore despois da pandemia, no 2021, e agora xa levo un aniño usando esa madeira, uns meses. A cerdeira estaba seca en pé, efectivamente. A cerdeira xa levaba como un par de anos que non botaba folla, nin botaba froito. Entón, antes de ir para o lume, decidimos facer iso, porque era unha cerdeira importante. Non estaba nada mancada por dentro? Non tiña nada. Tiña un furo dun bichiño por algún lado, pero, bueno, deso cando cortas os tablos vas librando. Entón, esa é unha de moitas, non? Teño traballado con moitas. Fixen unha remesa de maceira unha vez, que me trouxe un home que toca o acordeón aí, en Ourense, Baldomero, e díxome, mira, eu douche esta maceira, era unha maceira importante, e quero que me fagas 4 pandeiretas, unha para min e outra para cada neto, porque esta maceira plantara a miña avó, e secou, estaba aquí na eira, ela sempre se sentaba aquí nesta banquetiña na sombra desta maceira. Entón, que vou facer con ela? Non a vou tirar nin levar ao lume. Quero que me fagas isto para... Eu quedei cunha pandeireta desas. Isto xa foi ao principio. Foi cando se me activou e dixen, que cousa bonita. Realmente non saiu de min, saiu da xente para que traballo, porque as cousas non saen dun. É o que falaba un pouco das ideas da afinación, non saen dun, pero é bonito que te quedes con elas, porque se pasan por un e tamén as pasas de largo, entón, procurei que a madeira que uso tuvera ese tipo de enerxías. E o que teño é que collo un pau deses e a min durame moito, porque eu tampouco preciso facer centros de pandeiretas para vivir. Fago moi poucas cantidades de instrumentos, pero é suficiente e prefiro traballar así. É así a historia. Non sei se tendes algunha dúbida máis ou preguntar algo. Gracias.